Naceu en O Carballiño, en Ourense, hai 56 anos, está casado, ten dous fillos, reside en Cangas do Morrazo, en Pontevedra, desde hai 30 anos. Licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, ingresou na carreira fiscal no ano 85. Exerceu como tal en Vigo durante 18 anos en Cambados. Foi fiscal, ademais, de protección de menores da provincia de Pontevedra ata o ano 2004. Nese ano foi nomeado fiscal, xefe do Tribunal Superior de Justiza de Galicia, cargo cuya denominación mudou en 2008 pola de Fiscal Superior de Galicia. Membro da Unión Progresista de Fiscais foi Premio Lois Peña Novo en 2001 polo uso do idioma galego no ámbito xurídico ou medalla tamén o mérito policial no ano 2008. En 2009 foi nomeado fillo adoptivo da Villa de Cangas. Don Carlos Varela, boas noites. Hola, boas de noites. Benvido. Eh, bueno, hai nada un nutrido grupo de fiscais e de xuices eh, decláronse incapaces xa de poder seguir facendo o o traballo canto o insente número de casos de delitos económicos e de corrupción política que se están a producir. Por falla de medios ou, como nos dicía, hai dúas semanas o suiz decano de Santiago Jorge Cid, porque os órganos de control político non son verdadeiramente eficaces. Bueno, no, cando facemos as memorias anuais, detectamos que somos moi rápidos a hora de responder frente a delincuencia non complexa, é dicir, delincuencia pois, pues, relacionada a ca seguridade viaria, relacionada cos delitos patrimoniais de tono menor, como son roubos, furtos, estafas, pero que cando se pon diante, diante da justiza un delito complexo, un delito grave, pois digamos que eh, é máis difícil eh, instruir esas causas e os tempos de resposta son moito máis, máis longos. E cando a maquinaria xurídica, digamos, chirría efectivamente, cando os seus tempos de resposta son máis longos, como decía antes, e, polo tanto, temos aí a necesidade de asilizar este sistema judicial para que estes delitos que son graves, complexos, e, polo tanto, teñen asignadas penas moito máis, máis altas, eh, pois podamos estar tamén á altura des, das circunstancias. Con máis medios ou con xente especializada eh, para estes casos de corrupción política? Bueno, cas dúas cousas. Eh, compren máis medios, pero tamén eh, persoas especializadas. Estamos falando de órganos especializados, por lo tanto, con coñecementos sobre os delitos eh que teñen que entrañan este tipo de delincuencia complexa. Falamos de delitos de medio ambiente, falamos de delitos urbanísticos, falamos de delitos económicos complexos relacionados coa corrupción, que está ahora tan de moda. Entonces, en ese caso, eh as estruturas especializadas teñen que partir desde a propia policía judicial, eh teñen que partir tamén de suíces e fiscais especializados e, por suposto, tamén de peritos especializados eh que eh, nos axuden a a investigar este tipo de casos casos. crearía eh, fiscais anticorrupción en todas las comunidades autónomas? Bueno, eu creo que sería necesario crear unha estrutura moi parecida a que ten en este momento a Fiscalía Anticorrupción a nivel central. A Fiscalía Anticorrupción, e gracias a ela, polo tanto, estes delitos se descubren porque hai un traballo previo da Fiscalía Anticorrupción en todos estes casos que son tan sonados, que despois se judicializan e necesitaríamos, eh, esta Fiscalía Anticorrupción, pois pues, ten unidades de apoio de policía judicial, ten unidades de apoio relacionada a ca administración tributaria, eh, ca intervención xeral do Estado e, por suposto, con fiscais especializados. De alguna maneira, ese esquema deberíamoslo reproducir a, a, a noso nivel territorial para ser máis efectivos con este tipo de delincuencia grave e complexa. Pero que ten que pasar ou que teria que pasar para que iso se convirta en realidade? Bueno, pois eso fundamentalmente é unha reivindicación e unha demanda constante que facemos todos os anos nas nosas memorias, eh, expresamos que se, se produce esta AIBA isto pode ser senalizable a nivel de toda España. Que non nos eh, fan caso. Eh, non nos fan, bueno, quero dicir que necesitaríamos que recursos e eh, asumir por parte de que nos ten que dar estos recursos, en este caso, pois que é un Ministerio de Justiza, pois crear este tipo de, de, de estruturas especializadas. Oía, don Carlos, nos últimos meses, se un pon un informativo da radio, ou le un xornal, ou ve a televisión, un telediario, eh, non oe, ve ou le máis que casos de corrupción. Eh, moitos se preguntan se si iso se debe a que aumentaron, aumentou o nivel de corrupción no noso país, ou é que agora o traballo de policía, fiscais e xuices é máis eficaz? Bueno, probablemente hai unha explicación múltiple de, de varios factores. Eh, probablemente, pois tamén os medios de comunicación se fan eco deste tipo de sucesos que antes non ocurrían ou que antes non, non se tiñan esa trascendencia mediática que teñen actualmente. Probablemente antes, eh, digamos, os non había estes orzamentos eh, que teñen eh, pois, as entidades públicas e, polo tanto, as posibilidades de defraudar o horario público pois, eran menores en este sentido. E, bueno, pois hoxe nos atopamos con, con este tipo todo de, de situación acios as que o fundamental é sobre todo ter capacidade de resposta e facer frente ás mesmas non? E a crise económica supoño que tamén impactaría, non se deixa pasar unha, non? Bueno, pois a crise económica é outro desos que de falamos antes, factores multifactoriales que incide tamén na aparición deste fenómeno e polo tanto, bueno, pois é importante tomar nota desto e, e, e ter recursos e capacidade para reaccionar que é o que nos, a cidadanía o que pide pois é eso, non? Que, que pode pode haber un suceso, pode haber eh, eh, oportunidades de corrupción en determinados lugares, pero o que é importante é eh, poñer xa os medios necesarios para evitar que este tipo de situacións volvan a producirse. Previr. Pre, eh, prevención fundamental nestes casos, sí. Visto o visto últimamente, don Carlos, en Ourense ou en Lugo, en Santiago de Compostela, naturalmente tamén, eh, diría vostede que Galicia eh, ten un nivel de corrupción máis elevado que a media española? Bueno, eu non me atrevería a decir eso, porque primeiro non teño os datos concretos para poder facer unha afirmación desa natureza, pero, bueno, eh, nos ben, podíamos decir, e entonces, pois, que eh, teníamos que eh, estes mecanismos preventivos primeiro tendrían que estar atuando os que patrocinamos, os que eh, nos proponemos instaurar, e despois, por suposto, os mecanismos represivos, o sistema penal ten que saber reaccionar tamén. Hmm. Hai dous conceptos que me teñen moi preocupado últimamente, non lle lo oculto, eh, o de imputación eh, a figura do segredo de sumario. Eh, non cree vostede que teníamos que revisálos os dous o de imputación eh, no sentido de que a imputación é o que é, pero eh, despois, cando se traslada os medios de comunicación, ten un impacto na persoa, na familia, na súa situación política de moito maior calado, e o segredo de sumario porque non se está aplicando eh, convintemente, non? Bueno, efectivamente, o término imputación significa eh, que unha persoa se imputan un delito que, polo tanto, é chamada diante do suiz para dar a súa versión en canto á comisión dese delito e eh, que, ao final, que pode suceder que os, os elementos incriminatorios se confirmen según avanza a investigación ou, polo contrario, no. que queden diluídos. E, uh -huh. en ese caso, o procedimento rematará en función de que de, de, de que continuará o procedimento ou ben se sobreserá. Pero, tal e como están as cousas, o dano xa está feito. Para a persoa e para a familia. Bueno, pois pues, efectivamente, quizáis eu estou vendo que se trata de modificar a legislación procesual no sentido de sustituir esta expresión de imputado por investigado, que parece que ten menos carga pexorativa uh -huh. Entón, o que está sometido a unha investigación, pois, pues, digamos, depende de que se confirmen os datos, que se consoliden esas sospeitas, e entón pasaría a un estado semellante ao de imputado. ¿no? E logo, a aplicación do segredo de sumario, claro, é chamativo, porque sempre nos votan, se nos permite vostede, a culpa aos xornalistas por publicar determinada información, por certo, temos casi a obriga de, de publicar determinadas informacións pola súa importancia, pero claro, cando se produce unha filtración dun sumario, eh, ten que partir ou dun agente de policía ou dun empregado do xulgado, do propio suiz, do fiscal ou dos abogados das partes. Non, non é o xornalista o que, eh, de onde eh, parte esa filtración. Non, verdadeiramente o xornalista o que utiliza é unha fonte de información, está avalado, o secreto da súa fonte está avalado por, as, por normas legais, e, polo tanto, eh, o problema está en quen filtra esa información. Entón, se é o no ámbito da función pública, se si é das partes que intervén no proceso, entón, iso é o que habería que investigar e si responsabilidades en función esa, da persoa que, que fai esa filtración. Eh, cabeza... Podemos decir que é un delito sin reo en este momento a, sí, a, a, sí, sí. a vulneración do secreto sumarial. ¿no? Sí, sí, polo menos non se investiga convintemente. ¿no? Vese na cabeza, eh, non va de hoxe mesmo, ese motu propio que ten fe feito o papa, ou ainda papa habito XVI, no que establece que as persoas que eh, conculquen eh, o consabido segredo do que ocorra no cónclave dos cardenais será inmediatamente excomulgado. Non se podía facer algo así na, no tema xudicial? Bueno, pois algo habrá que facer, algo habrá que facer para poder eh, poder asegurar o secreto do sumario. Incluso, pois, onten, nas na declaracións que se presentaba en, en Palma de Mallorca, que se facían, pois, se intentaba tamén establecer mecanismos para, para evitar as filtracións, pero parece que tampouco se conseguiu. Eh, Por lo tanto, aí é un reto que, temos, eh, que ten o sistema judicial para asegurar que, cando eh, se decreta o secreto, o secreto sumarial, pois que eso é efectivo e non hai as filtracións correspondentes. Non? Uh -huh ademais, como dicía vostedes, son eh, nestes casos que falamos de delictos complexos, con entramados eh, complicados, eh, polo tanto, fases de instrucción moi longas nas que se tenta manter o segredo de sumario durante bastante tempo, non? Eso creo que hai que, hai que replantealo, na nova lei de procedimento criminal que se redate, eh, pois hai que dedicarlle un, un, digamos, un articulado especial ao secreto sumarial, establecer responsabilidades eh, en caso de que se vulnere e, en, en, definitiva, pois tratar de evitar esta situación que está produciendo actualmente. O certo, don Carlos, é que moitos casos de, de corrupción política causaron ou can, causan notable ruido mediático e tamén policial en algúns casos os ou ambos e non rematan despois nunha condena ou son sobreseídos ou arquivados. Eh por que ocorre iso? Bueno, pois eh, todo o proceso lóxicamente ten un risco de que sea arquivado, quizás se si os feitos están ben investigados, eh, se si as probas son contundentes, eh, esas probas se levan a suicio, eh, no suicio no suicio contraditorio se manifestan tamén que non é contundencia, as posibilidades de que sea arquivado, que sea sobresido ou que sea, sea absolto unha persoa que comete un delito serán moito menores, polo tanto que é importante na fase de investigación eh, facer as cousas ben, tanto por a policía judicial como por parte do suicio e por parte do fiscal, eh, para que que eh, todos os elementos incriminatorios poidan entrar no suicio oral, se, ser debatidos contradictoriamente, pero eh, ter probas eh, indudables de que esos feitos foron cometidos e, polo tanto, conseguir as sentencias condenatorias por esos mesmos feitos. Mm. Falemos agora, se lle parece, das participacións preferentes, bueno, de, de da subordinada tamén. Eh, como é sabido, vostede eh, presentou unha demanda colectiva dos afectados ou de parte dos afectados da, da nosa comunidade autónoma, pero moitos suices... Eh, creen, así o testei eu mesmo, eh, que o verdadeiramente difícil é que os contratos se declarados eh, nulos así, en bloque, en conjunto. Eh, vamos, que hai que demostrar caso por caso se houve engaño ou comercialización engañosa. Bueno, nos non participamos dese punto de vista, eh, quero que cando digo nos, digo a Fiscalía, eh, porque entendemos que efectivamente hai, en algunos, eh, hai supostos que hai que demostrar caso por caso, estamos nos casos de vicios de consentimento, en donde eso se mostra individualmente, pero tamén eh, eh, o propia lei de insuiciamento civil en este caso permite a posibilidad de accións colectivas, eh, permite polo tanto que po podamos presentar un perfil de persoas que foran engañadas con cara terceral e despois ese caso por caso, esa individualización de se si efectivamente foi enganado ou non se ve na execución de sentencia. Así o prevé o artigo 519 da Lei de Suicimento Civil e, polo tanto, queremos chegar a ese escenario, porque é un escenario que está contemplado legalmente. Está permitido, está contemplado legalmente, pero non é moi frecuente tampouco en España, non? Certamente, hai moi pouca cultura neste ámbito do dereito de consumo, nos, incluso na acción colectiva por intereses difusos, somos pioneiros en toda España, polo tanto, a primeira vez que se percorre un camiño está cheo de dificultades, uh -huh. pero eh, esperamos, bueno, pois, eh, primeiro, eh, ter unha boa argumentación nas fases de instancia, neste caso, ante o de primeira instancia, despois eh, nos, en o seu caso, pois nas fases de recurso, que serían ante a Audiencia Provincial estamos dispostos incluso a chegar ao Tribunal Supremo porque entendemos que é importante que chegado o caso se pronunciar o Tribunal Supremo sobre acción colectiva, e eh? eseras... as posibilidades de legitimación do Ministerio Fiscal. A seguinte pregunta era, eh, como vai facer vostede, porque a Audiencia Provincial da de Coruña decidiu non declarar nulos de, polo de agora os contratos. Bueno, en realidad o que fai a Audiencia Provincial é un auto simplemente no que di que o considera que o Fiscal non está legitimado para exercitar acción de nulidade. Mm. Eh, entonces, ora, eh, digamos que eh, o proceso empeza realmente ahora, porque iremos ao sudgado con acción de cesación, mm. intentaremos demostrar que os contratos eran, eh, os contratos eran abusivos, que se produció unha práctica abusiva, que os efectos desa práctica abusiva están a día de hoxe subsistentes, e que, polo tanto, incluso o suí de oficio neses casos pode mesmamente chegar a declarar a nulidade. Isto podemos, vamos invocar, surisprudencia do propio Tribunal Supremo e surisprudencia da Unión Europea mm ante unha cuestión presudicial que planteou incluso a Audiencia Provincial de Barcelona en relación con esta materia non hai moito tempo, non hai, hai escasamente un ano. Como fixeron vostedes para a preparación da demanda colectiva? Porque tamizaron vostedes, porque como é sabido tamén hai unha porcentase pequena, pero unha porcentase de persoas que sí sabían o que estaban mercando, digamos así, entre comiñas, e despois tamén unha porcentase de investidores institucionais. Bueno, pois pues non o que facemos na demanda, que demanda colectiva, o que se trata é de establecer unhos perfiles de carácter xeral e, polo tanto, decir que todas aquelas persoas que teñan un contrato que remataba no 9.999 é un contrato abusivo, que todas aquelas persoas que non realizaron un test de idoneidade que si xía unha directiva que se chama MIFID, pois tampouco eh, se, eh, houve unha práctica abusiva respecto dela. Bueno, xa sabe como fixeron ese test moitos deles. Exactamente, xa, estaba xa estaban cruzadas, xa estaban cuberto, marcadas as cruces, eh, xa estaban cruzadas. Bueno, pois nos creemos que estos casos eh, houve esa práctica abusiva e, e que, polo tanto, buscamos con estes perfiles de carácter seral que se clara a nulidade e respeto deste tipo de casos. Evidentemente, a nosa acción non vai a amparar a quen era un inversor, quen sabía onde se metía e que, por suposto, pois, iba a especular na merca deste produto complexo. Mm. Viulle, vostede, eh, optimista eh, canto o resultado final esa demanda colectiva nos últimos días, eh, aludía vostede o, o mesmo que dixo agora a súa europea, etc. E dixía vostede que hai outras vías posibles ademais. cales son esas vías se falla, digamos esa parte da jurisprudencia no, porque hai eu o que me plantexo son que hai varios escenarios posibles. Uh -huh. Hai o escenario primeiro de que vamos a percorrer ahora, de de invocar ante o seu de, de primeira instancia eh a práctica abusiva e intentar demostrala, eh despois incluso en caso de cación de cesación únicamente se diga que, bueno, pois foron unos, unhas prácticas abusivas, pero que se cesaron e que polo tanto actualmente non están vixentes, cousa que eh, sería demostrar algo que non é real, porque os efectos estamos vendo que ainda siguen subsistentes, pero bueno, se si se quedáramos cunha fórmula deste tipo, simplemente declarativa como unha especie de brinde ao sol. Bueno, pois diríamos que os afectados incluso neste escenario máis eh digamos máis pouco otimista, eh pois terían sempre unha declaración judicial de que aquí houve un abuso, un abuso a a todos estes consumidores que suscribiron este produto, non? Uh -huh. E entonces, bueno, pois eh a ver como lle vendemos a Europa que eh podemos ter unha resolución judicial que declara que houve unha práctica abusiva, que eso non produce ningunha consecuencia e, polo tanto, como vendemos que eh facemos tutela judicial efectiva en estes casos de produtos de consumo. O que pasa é que Europa ten entendo que unha parte eh, xurídica neste caso é unha parte político-económica. Na parte político-económica nos di Eh, e ademais está escrito así eh, que eh, eses cartos dos investidores as preferentes eh, teñen que ser destinados a pagar en parte a, a, ou parte da reforma do sistema financiero e a parte xurídica que a vostede aludía Bueno, eu, me, lóxicamente, o meu campo de actuación é a parte estritamente xurídica na outra parte, evidentemente, porque eh, se si non hai sentencia condenatoria se si non hai sentencia condenatoria, unha sentencia que declare a nulidade dos contratos evidentemente entra en xogo esa parte a que vostede se refire, donde onde hai eh unha imposición por parte da eh por parte da Unión Europea en canto a que si entrega diñeiro, inyecta diñeiro no sistema bancario español, eh pois lóxicamente é sempre considerando de que todo eh todo, digamos, inversor ten que sufrir as consecuencias en en canto a, par, a súa participación correspondente e claro. entón está aplicando directamente esa lóxica non? Mm. Pero eh en caso de que se produza unha sentencia que declara nulidade, obviamente a Unión Europea nada ten que decir porque o contrato non, non será nulo e será inexistente. Mm. Eh, vostede o dixía antes, eh, non hai moita tradición en España de demandas colectivas eh, deste estilo, é eh, eh, un camiño, polo tanto, cheo de obstáculos e de dificultades, eh, polo de agora alo menos. Se vostede non consigue triunfar con esta demanda colectiva, o consideraría un fracaso persoal ou profesional? Bueno, certamente non o, consideraría, porque xa sabe vostedes ese dito que hai de que os pleitos gananse como propios, pero pérdense como alleos. Por lo tanto, eu aplicaría esa norma, pero eu son, eh, confío en que nos estamos prácticamente abocados, digo nos, digo a Fiscalía, estamos prácticamente abocados eh, a ir a, unha demanda deste tipo, porque eh, se nos nega incluso eh, a legitimación para actuar en casos semellantes que, se, que se puedan producir en futuro. Por lo tanto, se nos nega incluso a nosa circular 2 barra onde se contempla a intervención do Ministerio Fiscal nos asuntos de consumo. Por lo tanto, se, eh, este tipo de resolucións van contra a línea de flotación de esa circular eh, que regula a nosa actuación e, por lo tanto, nos vemos abocados a clarificar este panorama pensando en outros escenarios nos, que nos podemos atopar. Se nos remata o tempo, como sempre. Eh, de lo estamos preguntando últimamente a todos os juristas ou profesionalista, justicia, que pasan por os nosos estudios. É eh, eh, partidario usted de das tasas judiciais de tasas máis baixas ou contrario totalmente a elas? Bueno, eu eh, sempre eh, prefería a situación que se produciu despois do 85, onde se pode acudir á justicia sin pagar ningún tipo de tasa. Parece que ese modelo cambia desde o momento en que, digamos, ahora pois, eh, a justicia hai que pagala eh, cos impostos directos dos cidadáns que todos pagamos, pero ao mesmo tempo os usadores dese servicio teñen que pagar unha tasa. Ve vostede duplicidade, non? Eu, Nese de alguna maneira, su so duplicidade. De outras maneiras, vendo o que fan outros países da nosa contorna, vexo so que en algúns países, efectivamente, está implantado o sistema de tasa o que sucede é que é unha tasa proporcionada, é unha tasa non excesiva, que non impide o acceso á justiza, eh, polo tanto, esta tasa foi declarada constitucional por o propio Tribunal Constitucional e por o propio Tribunal Europeo de Derechos Humanos, sempre que se produzca en, en estos términos de que non se sea desproporcionada nin excesiva. Eh, polo tanto, tamén eh, nos movemos con, esa, eh, con ese marco legal. Non? De todos os xeitos, don Carlos, eh, se que o ministro Gallardón deu un paso atrás nese asunto das tasas. Bueno, estamos vendo que está corresindo a súa posición inicial eh e entonces bueno, se supón que eso significa interiorizar que os argumentos que se estaban dando desde os ámbitos profesionais, pois pues, eran... eh, moitas partes dos ámbito dos ámbitos profesionais da Xustiza, exactamente, ¿no? de abogados, de suíces, de fiscais, bueno, pues que non non estaban estaban tiñan unha, unha base de razón e bueno, pues está correxindo en parte toda esta a, a lei inicial tal como se irá e, eh, bueno, e esperamos que isto nos leve pois, a, a, incluso si ten que haber tasas, pois, que sexan tasas moderadas que permitan, e eh, que permitan o acceso á justicia a todas as persoas que necesiten acudir á justicia, efectivamente. Último asunto, da elección dos fiscais eh, está en boca de toda a xente eh, ese asunto da división de poderes, da incidencia do poder político polo nomeamento directo do, dos fiscais. Vostede que opina? Eh, porque vostede agora continúa a ser fiscal eh, de Galicia, eh, ademais o presidente do Tribunal Superior de Justiza de Galicia é eh, un home tamén eh, da, da Unión Progresista de, de, de Suíces, con gobernos do Partido Popular tanto en España como en Galicia. Bueno, pero eso es, eso es normal, vamos a ver sí, eh os mandatos, por mandatos. Son mandatos de cinco anos prorrogables. Pero qué opina sobre a elección dos fiscais? Vostede a desvincularía a ver. totalmente a, do, do poder que executivo? Eu creo que está eh, totalmente desvinculada no sentido seguinte. Eh o fiscal xeral do estado está nomeado polo rei a proposta do poder executivo, a proposta do goberno pero sin embargo o governo a partir da reforma do estatuto orgánico do ministerio fiscal no 2007 non, non pode cesar. Hmm. Es decir, que pode ser mm, proposto pero non pode ser cesado polo goberno nada máis que por causas extremas e tasadas. Eso establece unha parte da garantía, pero o nomea eh, directamente. Eh, o propón, digamos. O bueno, propón... El... Eh, bueno, pero si non se pode, si non pode ser cesado é unha garantía, penso que importante, porque entón eh, o fiscal xeral eh, non ten, ten, digamos, marxen de autonomía mm. eh, para actuar con arreglo ao seu próprio criterio. Os propios suíces do Tribunal Supremo norteamericano son nombrados por o presidente, do, por o presidente Obama. Sí, o que pasa é que despois non nos pode cesar, tampouco. Non ten por Son que, que estar ben tampouco, non? Pode, pode ser bueno, mellorable, non? Isto é a fórmula que temos. Eh, quero dicir, outro tipo de, hai outro tipo de fórmulas que, bueno, que podían explorarse, se si foran millores que as actuales, moi ben, os fiscales superiores e os presidentes de tribunales superiores somos, temos un mandato de cinco anos, somos eh, nomeados polo goberno, pero a proposta do fiscal será do Estado, e uh -huh. a proposta do fiscal será do Estado normalmente sole ser atendida polo goberno, polo tanto, eh, normalmente non suele haber interferencias por parte do goberno no no nomeamento e por outro lado, por outro lado, con independencia de pertenecer a unha asociación ou outra asociación, ante todos somos profesionais, somos uh -huh. profesionais de carreira, accedemos a esta carreira por unha oposición uh -huh. e, por tanto, eso é o que privilexia frente a calquera outro tipo de circunstancia, non? Ainda que a opinión pública ás veces non pense iso, non? Bueno, pois se non pense Desse iso, xeito, vamos, eu creo que en estes casos non sei, pode haber algún caso en que non moi, moi puntual, pero xeralmente nós todos estamos impregnados dun sentido de profesionalidade. Somos profesionais da xustiza e actuamos con tal, con, con, con ese carácter profesional, con independencia de que, lóxicamente, pues, cada un tenga a súa forma de pensar e a súa forma de ver as cousas. Non? Pero iso si, nunca eh... pode interferir no que é a actuación profesional eh, ante a justicia. Non? Eu estou convencido dilo. Eh, por certo, como levan a convivencia coa Xunta de Galicia, bueno, neste caso co Consellero de Presidencia, eh, nas súas demandas de máis medios, etc. Bueno, pois pues, moi na medida en que poidan ser atendidas tenemos unha comisión mixta, nos reunimos periódicamente temos unha relación personal cordial e bueno, e intentamos sempre de momento conseguimos cousas moi importantes como a implantación da mediación intrasocial en Galicia desde marzo de 2009 que está funcionando maravillosamente que está funcionando moi ben quizáis coincidimos nunha época de recursos escasos e podría ir moito millor eh, se si non fora esta situación pero en este momento está funcionando ben hai unhas propostas de sobreprevención da corrupción que eu presentei no Parlamento, uh -huh. se creou unha comisión eh, unha comisión que vai de estudios, que vai a estudiar estas materias, eu comparecerei ante o Parlamento, exponerei a miña opinión, sempre basadas en modelos europeos e en experiencias, eh, e en experiencias internacionais, e eu espero que, bueno, pues que a miña intervención poida ser de proveito eh, para, para establecer un mecanismo de prevención da corrupción na nosa comunidade autónoma. Pois pues, don Carlos Varela, gracias pola súa sinceridade, gracias por estar connosco ata unha vindeira ocasión, boas noites Boas noites, un placer para min e moitas gracias E vostedes saben que teñen connosco unha cita aquí en Popular Televisión Galicia, no noso espacio de entrevistas, nove acción, de luns a xoves, a iso das nove e media aproximadamente Que pasen unha feliz jornada, o que queda dela